Hoxe acabamos de aprobar os estatutos do Instituto de Estudos Territoriais. Se trata de cumplir unha lei, se trata de poñer en funcionamento no ano 2012, dependendo da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, de reforzar a labor de asesoramento aos concellos en materia de urbanismo e en materia da paisaxe. Isto supón máis unidade, desde un punto de vista organizativo, máis austeridade, porque se suprime unha dirección xeral e se agrupa contra a subdirección xeral de outra consellería e isto supón, en definitiva, máis eficacia desde o punto de vista do urbanismo e da ordenación do territorio na comunidade autónoma. Será, polo tanto, un único referente en materia de urbanismo e paisaxe na comunidade.